Ola, moi boas. Vim unha ocasión perfecta para comezar antes do comezo, porque Martín foi beber e agora estou bebendo tamén. Vai poñer os cascos, está procedendo a unirse, non sabe o que pasa. Que tal, Martín? Como Hola, estás? Que hola, tal? boas. Que tal ese Hola, boas. groliño, ben? Aquí viña un bogrolo para esta gorxa que estaba un pouco seca, En que certamente. quería facer un comenzo diferente, non? Comenzo Un inicio así un pouco un diferente. pouquiño Vale, diferente. vale. É un comezo Que me gusta a min o diferente, diferente. efectivamente. Sí. Así que, bueno, Moi nada, bien. era solo isto, para demostrar que somos humanos e que bebemos antes de comezar o A que programa. bebemos auga? Sí, Pois sí. é verdad, non? Sí somos. Así somos. Certamente tomamos auga, sí. Así Sí. que, vamos, cando ti queiras, eu vou pasar a negro e posa Ujú. música, vale? Así que, vamos Vale. alá. E cando vosé queira. Estamos en negro, agora estamos en negro. Entón a xente non... Que isto é unha maravela. Oxe, Martín, hai dous lugares no mundo onde hoxe hai un tipo que se resiste a abandonar o poder. Un tirano. Vamos descubrir cales dous son. Hai dous lugares do mundo onde esta semana comezaron a facer números para ver se o podían votar. E ainda siguen, neses dous lugares, ainda siguen a contar agora a ver se é posible, se é unha posibilidade, se o poden conseguir. Ainda non o sabemos. Dous lugares no mundo onde a única alternativa plausible a ese personaje é un home do establishment, podríamos dicir. É un home soso, é un home que non esperta demasiadas simpatías. É un home, bueno, por un lado temos a Joe Biden e por outro temos a Rafa Villarino. Estou falando non de outra cousa, sino do reconto das eleccións de Estados Unidos, que se supón que é a primeira democracia do mundo e que non conseguiu ter un sistema electoral que lle permita coñecer o seu gañador en menos de, bueno, de 2 ciclos lunares. Por outro lado, temos a moción de censura de que o PSOE, que o PSDG, que o Partido Socialista de Ourense presentou esta semana cara a Gonzalo Jácome. Ainda non ten os números, e de feito o PP pide a súa cabeza, a cabeza de Villarino. Ainda non hai nada asegurado, non parece que o tirano este fora xa da alcaldía, non o temos nada claro todavía en Estados Unidos, pero verémolo e falaremos desto neste novo programa, Martín, do voso podcast favorito de Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jácome, sí. Muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta y que vayan a tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Moi ben, Martín, pois vamos alá. Ahora tócanos recabar un pouco da actualidade para ter algo de barallar na barallada, así que vamos cas noticias de hoxe. Pois comezou, Iván, se che parece genial. Onte estaba eu disposto a comer e que escoitaba en Llas Mediodía de Telecinco, pois que as mascarillas cirúrxicas poden non ser de todo fiables en espazos pechados. Máis gobernos autonómicos piden voltar ao confinamento, o confinamento domiciliario, enténdese. O goberno estatal pide esperar ao día 9, isto dino no nos diario, o día 9, o próximo luns, se non me equivoco. Non, Martín? Non sei, ahora mesmo a data, estou perdido. O próximo día 9 supónse que o goberno estatal pois dirimirá sobre eso. Se a semana pasada
o periódico de La Región mostraba como Jesús Vázquez instaba o PSOE a seguir dando pasos cara unha alianza, pois ven de realizar, como ben comunicabas ti, o depósito ante notario o PSOE de Ourense, esa moción de censura que está á espera de ser firmada por o resto de partidos. Os 24 premios de teatro María Casares darán a coñecer os seus gañadores e gañadoras o vindeiro luns 9 de novembro tamén, a través dunha emisión en YouTube, estudino en praza pública. E para pechar as noticias que eu teño da región tamén, esta podemos decir que última hora xa que se está realizando nestes intres o pleno do Concello de Ourense, os exconcelleiros amiguísimos de Jácome presentaronse ali cun escrito que Jácome tardou media hora en quitarlle palabra e retiralos. Por último, Pontón e Caballero instan a Xunta a aclarar a cifra de rastrexadores da COVID tras reiterar Sanidade, que prevé mantela en segredo, tamén en praza pública isto. Pois ata aquí tamén imos falar desta sección que inauguramos, que é de que só participou Iván Olmos Ferreiro e Iván Glacias. Pero que, espera, vou ir dando a barallada. Dalle. Animamos aos demais a participar, a que nos escoite, que queira dicir que unha pasa no seu concello, que o faga. Esta vez participou Iván Olmos Ferreiro falando do cuatripartito que habita o goberno municipal de Xinzo de Limia. Despois falamos. Bo asunto. A verdade é que bo asunto. Pois sí, fillo, sí. Que tal, Iván? Que tal? Eu ben, Como te atopas nesta mañá do 6 de novembro de 2020? 6 de novembro, por lo tanto non estaba eu arrado de que o luxe 9, non? Efectivamente. Non vai a ser que mo digas tú cun aceno ou cun tipo de... No, para nada, porque somos, como ben dixemos na nosa intro, somos persoas e ademais de beber agua tamén nos trabucamos a las veces. A las veces. Pois, bueno, que temos por aquí? Aparte de confinamentos, de moción de censura. Que falaba? Aclárame o que pasou agora no pleno, que a máis é verdade que está tendo agora mesmo lugar no auditorio, non no outro lado. E dicía antes a Martín que, claro, o pleno pasou de ser no propio salón de plenos do Concello, por unha cousa de espazo e do tema COVID, de distanciamento e tal, cambiouse ao teatro principal, que por alá por xuño estaban facendo no teatro principal. Despois, durante estes últimos meses, foi no salón de plenos da Deputación, e a Deputación Baltar debe pasar algo que enfadouse e dixo, na máis, da Deputación non vas ver nada, búscate onde facelo. Na miña casa non, fora dai. A miña casa non quero que veñas, sempre me fodes e nunca me preñas. Bueno, e a cousa é que sí, algo así. A cousa é que o salón da Deputación, o salón de plenos da Deputación é da Deputación, o teatro principal é da Deputación, e onde foron? Pois foron aí ao auditorio que ten 700 plazas, pois aí están os concelleiros repartidos que se levan todo o branco a falar. Bueno, ben repanchingados, que ao final o que se busca é... E ao final será o visionado da peli como se chama? La tibieza infinita, la frontera non sei que, como se chama? A trinchera infinita. La trinchera infinita, sí. Efectivamente, Figulón, sí, destinada a participar nos Óscar. Pois sí, exactamente. Que pasaba entón? Pois basicamente os plenos, se non me equivoco, comezan ás 9. Esta noticia, pois lina eran as 10 e basicamente pois os exconcelleiros foron ler debía ser a primeira intervención, ou das primeiras. Non sei se o lían todos ou foi personificado como portavoz Manoliño Álvarez. Manolo Foro, basicamente ¿no? Efectivamente. Era un escrito que viña a dicir que, mira, o único que se tiña que tratar aquí era debatir unha moción para sacar o personaje este de aquí. Que pasa? Polo que sexa a Gonzalo, pois moita gracia non lle fixo e retirou a palabra o
o bo Manoliño e, pois, ao parecer, pois, marcharon. Bueno, pois mira tú, xa ves tú. Eu estuve vendo antes de comezar un trozo do pleno, tampouco falaban de nada super interesante, bien a Juana Geitos, que decía, eu que sei, decía recriminar ao PP calquer cousa. Juana Geitos sempre estaba en vela. Sempre estaba en vela. Así empezas a ver un... Bueno, pois sí. Aparte estou falando de máis política autonómica local. Pontón e Caballero instan a Xunta, tamén encántame este tema, creo que xa falamos outro día un pouco, de aclarar a cifra de rastrexadores. O novo conselleiro de Sanidade, que foi xestor aquí do Chúo, se non me equivoco, sí que foi, pois ahora mesmo o tipo preguntáronlle e repreguntáronlle por cantos rastrexadores ten agora mesmo a comunidade, a autonomía galega, a Xunta de Galicia, os Sergas, cantos ten? E o tipo, entre botar valor fora, dicir, que vamos a ver, se decimos a cifra vai a empezar a haber comparacións con as autonomías e daránse conta de que temos 4 gatos, por favor. Aparte disso, pois dirá, pois temos os que hai que ter, que tamén o dixo, ou temos ou defíname vostede rastrexador, porque a verdade é que non me estou enterando a min da metade, non me estou enterando da pesca aquí, porque non sei o que é un rastrexador. Eu cheguei aquí, eu estaba gestionando aí cuarto de limpeza do Chúo e non me meteronme aquí. Eu que sei, é un desastre, un auténtico desastre. Cousas maravillosas. Xa o comentaches na túa intro maravillosa, pero bueno, a semana pasada, pois, e xa o comentei eu tamén, Jesucito Capitán Fulares decía, veña, é que eu quero vos moito e PSOE, por favor, sexamos amigos e fagamos cousas maravillosas. Bueno, pois foi onte, verdad? Sí, que veo ademais Caballero aquí, colleron o seu escrito, a súa moción, e levárono a un home, e ali aquel home está esperando co documento así a que todos os partidos vayan a firmalo. Claro, e aí onde... Está o tipo ca as firmas da moción de censura e ahora ten as firmas para firmar o do Xabarín TV tamén. Están as dúas. Sí, pues en Ourense tamén é outro punto onde podes ir. Efectivamente. Sí. Que por certo hai de firmar. Eu xa fun aquí na librería Valenza, lá da casa. Xa fuches, eu ainda non fun, pero gustaba mir. Pois sí. E eso, que pasa todos os partidos? Bueno, pois amigo, que non se vos vaya a flapa, está ben presentar esa moción, pero antes de presentar a moción pola vosa conta, pois estaría ben falalo entre nós, o BNG dicindo que, a ver, pois estaba guai falar as cousas, non? Antes de tal. Pepo Araujo igual, pois, a ver, si, pois, o mellor falar antes de facer as cousas así estaba guai. E Jesús Vázquez, pois nada, Jesús Vázquez síguense arrastrando. A ver, a única opción é pactar con nós, Rafa, medio pacto, aunque sea. Rafita, solo conmigo, solo necesitas un. Pois Ciudadanos e bueno, básicamente nesas estamos. Non sei, o PSOE facendo as cousas a súa forma, en vez de... Siéntense, home, que bueno, o do PP tamén é que é super lamentable, é que... Son chordós, despois quixense do señor alcalde, que tamén hai que seguir dele, non hai xente decente ali nese pleno. É curioso que os máis decentes sexan... Tamén eu creo que pola súa... na pouca representatividade que teñen, pero o Bloque e o Ciudadanos, pois Pepe e Luis Seara podían coller os dos ao goberno. Votarían nos dos seus respectivos partidos, posiblemente, no caso de coller xuntos ao goberno, pero por min que o collan eles é que o leven pondelleira de a gana. Pois sí, firmo, a verdade é que firmo, pero sí, aquí non sei. É verdade iso de que, aparte de que xa creo que xa o fixeran con algúns do Bloque que apoyaran a un alcalde do PP non sei onde, votáronos e votaron tamén ao único edil que ten Ciudadanos en Pontevedra, a capital, que apoiou, emendou os presupostos, os orzamentos do Concello de Pontevedra, aprobaron, acordaron esa emenda co goberno, co Lores, e dixeron, pois vale, entón, con esta emenda e con este acordo que sacamos agora, apoiamos os orzamentos.
e apoiar eses orzamentos ao tipo de Ciudadanos, foi expulsado do partido Ciudadaner tamén. Así que Frita da cá. Pepe Araujo, Frita da cá. Pepe Araujo está sempre intentando reunir a PP PSOE porque como queira apoiar un goberno co BNG, pois van a votar, vamos, pero a patadas. Que dá unha rabia, que a puta culpa toda foi do PP e que agora andan a arrastrar, que en cada declaración é a única solución, veña aí, E ademais, vamos, que non é vimos falar, pero vamos a ver, se a puta culpa é vosa e agora andades, que andan chorando dun lado para outro, por favor. O curioso é que non sai ao Pumar, que é o que leva toda esta legislatura, o que levamos dela, sendo o cabecilla do PP, porque realmente era o teniente alcalde. Claro, Jesús Vázquez non se quería meter porque eso era unha humillación tremenda acabar traballando as ordes do Jácome. Eu entendo que eso non nos fixera. Pero agora que despois de todo ese tempo é o Pumar o que estuvo aí ao mando do tema, e agora volve a ser Jesús, volve a ser Capitán Fulares, quen toma a palabra do Grupo Popular máis capitán que nunca. Máis capitán que nunca. Buscando esa remontada. En fin, eu que sei. Pois, aparte de eso, temos o dos confinamentos que xa, bueno, xa non hai xestión que se poida defender con respecto á pandemia. Eu cheguei a esa conclusión porque xa É que, sí. non hai goberno que o fixera ben, pero tampouco que tuvera unha segunda oportunidade e o fixera ben tampouco. Quer decir, non hai unha solución para decir hai uns políticos que están facendo de puta madre. Quizáis o único que se pode reconocer a xente como o PSOE de Asturias, que de verdad eu creo que foi responsable, non o coñezo, seguro que hai un asturiano que me di, pois non, fixeron de puta pena, bueno, pois non sei. A mí Cálate non sabes o que falas. Cálate non sabes o que falas, efectivamente. Efectivamente. Pode ser que sexa verdad, pero bueno. Cheguei a esa conclusión. Aparte de eso, que máis tiña? O reconto dos Estados Unidos, que tú non te enteraches, que te explique brevemente. Si, explícamo brevemente, porque mira. O que pasou, primeiro de todo, que as enquisas de novo erraron e o Trump recortou moitísima vantaxe da que tiña sobre o Biden. O Biden leváballe 7 puntos ou así nas enquisas, por aí, unha boa vantaxe. O caso é que durante a noite electoral, pois, primeiro de todo, o primeiro síntoma de que Biden non gañase xa de primeiras facilmente foi que a maioría da xente demócrata votou por correo. E isto non é que diga eu aseverando, senón que tamén o gran experto que hai agora, que todo o mundo adora, que é o Emilio Domenech, e outra xente que falou deste tema durante as eleccións, aseveraban que moi boa parte do voto por correo era da xente demócrata, demócratas son os de esquerda, supostamente. Depende do que queiras chamar esquerda ali en Estados Unidos. Pero, entón, por eso, hai estados. Claro, ali non hai unha xunta electoral federal de todo Estados Unidos. Cada estado ten o seu sistema electoral propio. Non hai... O sea, cada estado ten que reportar os seus resultados, como cando se fai nas eleccións europeas. As eleccións europeas, que, bueno, non se fan no mesmo día. Durante un tempo determinado, cada estado ten un tempo para facer a votación como eles queiran e despois reportar os resultados. Pois é algo parecido. É o que ten que facer cada estado nese día. E claro, dependendo do sistema electoral que teña cada un, por exemplo, Pensilvania, Carolina del Norte, sobre exemplo, é un exemplo moi chulo porque poden recibir voto por correo ata dentro duns días todavía. Inda hoxe están recibindo votos por correo e ainda van seguir recibindo durante uns días. Ali a cousa está bastante decidida por Trump, pero outro sitio como Pensilvania que está así, están os votos así, ainda o voto por correo non se puido contar ata 24 horas ou máis despois de que fose a elección. O sea que é un petate da hostia e é unha vergonza que un sitio que se fai chamar o país da democracia máis inicial das democracias modernas de non sei que, e que estén con este petate. E claro, despois o Bernie Sanders, que foi o candidato máis de esquerdas que se presentou ao Partido Demócrata e que non o conseguiu, fixo unha predicción antes das eleccións e acertou en todo, que o Trump iba a acabar por decir que todo era unha farsa, que o voto por correo era unha farsa, cando hai estados que só votan por correo, e que era todo contra del, e ahora mesmo está intentando boicotear o tema, sabendo que vai perder porque o sabe. Pero bueno, así esta cousa é un petate da hostia, e menos mal que non pasa aquí, que nós temos un sistema electoral que na mesma noite sabemos como de jodidos estamos. Gaña Feijóo por gaña Feijóo. Efectivamente. E que máis? Bueno, acabo de quedar un pouco triste porque non sabía que North Carolina era trampeira. Era trampeira, efectivamente. Non me esperaba eso, e bueno, pois sí.
E o que non me esperaba, eu tampouco, é que nós sempre, Dios, como fiamos, Ajá. que non sabía que ao parecer as mascarillas cirúrxicas, segundo investigacións do CSIC, que pode ser que en interiores que non sexan de todo fiables. Por qué? Porque, bueno, sabes que queda sempre unha pequena abertura ao lado da cara, ou que se non se leva a cabo unha óptima ventilación, pois os filtros que ten que non son capaces de salvarnos do bicho. Eu teño que dicir que a min hai xente que ten a cara como máis pequena, sí que ten que darlle como a volta incluso a cousa porque lle quedan grandísimas, pero a min a máscara vai perfecta. A min non me fai ningún tipo de abertura. A min eu, como teño a cara máis alargada que tal, pois sí que quedanme a veces. A mí non, a mí Pero vai bueno, perfecta. As cirúrxicas non son das que máis uso as FFFFFWP2 ou uso as de tela, que as de tela pois van a acabar por prohibilas seguramente, porque se as usas ben, se as lavas co seu filtriño, obviamente, porque senón pois é como quen pon un trapiño na boca, pois tal. Como Oliver Lash, non un poquinho. E por desgracia non é habitual, porque a peña nin a lava, nin lle mete o filtro, e eu que vou todo feliz, porque non me mancan as orelliñas coas tiras, pois vamos prohibir. E se agora resulta que as cirúrxicas, pois ao mellor tampouco é que sexan as máis fiables, que temos que fer, Iván? No, dime tú que temos que fer, se non pomos as FFFFP2. Pois eu non puxo ningunha desas ainda na miña historia, non comprei ningunha desas. Eu poucas veces, porque esa apretas che ben a cara e costa hasta respirar, de verdad. Que sí, que costa máis respirar na UCI, sí, de eso non digo nada, pero é certo que, oye, sí que pouco de presión sí que fai. Cal é a solución? Pois mira, eu supoño que acabaremos por ter que usar cada un os seus calzóns ou as súas bragas postas, ben postas, que as súas tiriñas tal, e se con un pouco de frenazo ou zurraspa. Millor porque deixa Coido traspasar que menos. son algo máis efectivas. Bueno, antes de pasar a tua sección, que xa vamos tarde, Imos tarde, sí. joder, entón teño que fer a miña sección volao. Volao. Iba a falar do cuatripartito, que claro, vamos tarde ainda por encima un tema facilísimo de explicar, o tema este de Xinzo. Resulta que Xinzo que é un puebliño que a verdad que non mirei os habitantes que ten. Debe ter como a Valenza, eu que sei, eu creo que non sei se terá moitos máis. Ou sabía, pero non teño, non sei. Busca aí rapidamente, non estás controlando nada. A ver. A cousa é que eu busco cho en internet, non? Pura busca un momento. A cousa é que dende 2003, que non é moito, porque en Barbadas gobernaba dende antes, gobernaba o PP. O PP gobernando bastante tempo, e nestas últimas eleccións de 2019, pois veu a festa, veu a división, o Parlamento de Xinzo de Limia, pois entraron das 1, 2, 3, 4, 5, 6, das 7 candidaturas que había, entraron 6. Que son nada máis e nada menos que o Partido Popular con 5 escanos, o PSDG con 3, Áxil, que alternativa por o Xinzo, que ten 2, Ciudadanos que ten 1, Xinzo Adiante que ten 1 e o BNG que ten 1. O sea, e ahora mesmo conseguiron sumar unha maioría o PSDG, o Áxil, que é o acrónimo que ten ese de alternativa, Xinzo Adiante e o BNG. Ahora mesmo hai un cuatripartito que feito teño aquí unha imaxe que vou poñer aquí deste gran partido. Case 10.000 habitantes. Case 10.000 habitantes. Pois aí tes. A alcaldesa é esa que tedes no medio, que é Elvira Lama, que é a única muller, coincidiu que é a única muller do Corporación de Goberno, e que aparte de ser alcaldesa leva as áreas de igualdade e outros temas que dixo ela que non podía ser de outra forma porque son a única muller, que, bueno, ten a súa lógica tamén. Temos aí, bueno, pois os representantes do PSOE, de Áxil, de Xinzo Adiante, do BNG. Unha boa panda, interesante. E dicía Iván Olmos Ferreiro, que Iván, xa sei que estás dicindo que pouco falaches, quería falar máis, pero non nos dá tempo, que bastante é que este aguantando un cuatripartito nun goberno. Isto aquí en Ourense, que ten un parlamento, bueno,
un concello máis ou menos igual de fragmentado, porque tamén nos chega, xunto con Lugo, creo que somos das cidades que máis fragmentado temos o concello, pois non nos damos entendido para nada. Pero bueno, así está o tema. E así está Xinzo, e que aguanten. É curioso. Aguante, Curioso Xinzo. que a única que quedou fora das candidaturas é Compromiso por Galicia. E ademais deso que é curioso que tanta fragmentación non é propia dos galegos. Os galegos é PP, PSOE e Bloque, si tal, sobre todo no rural ourensano se cuadra. E é curioso que se vexa tanta variedade, además nun sitio que non é grandísimo tampouco. Aunque en Barbadas tamén pasa, porque en Barbadas temos o PSOE, temos o BNG, temos a Compromiso por Galicia, temos Democracia Ourensana, temos o PP, porque non deu por entrar máis, pero vamos. Bueno, pois vamos ca túa sección, Martín. Vamos, veña. Vamos ca sección de Martín, que é Ti saberás, porque eu non. Bueno, pois sí. Bueno, pois sí, fillo, sí. Martín, Eu- que tras? O que traio aquí como ademais tampouco me vou estirar moitísimo, traio porque, bueno, para estirarse xa teredes seguramente o vídeo de Mario, vídeo reaccionando a este fermosísimo, como sempre, anuncio do Gadis, Sí. pero é que é inevitable non cagarse na hostia santísima Eu teño que cando Teño que cando dicir, un perdona ve- Martín, Sí. antes de que continúes con a túa maravillosa sección, que onte estuve a punto de gravar unha reacción ao puto vídeo. Onte estuve a punto de facelo. É que De feito, empecé a facelo e cando vin o tuit de Brais do Val dicindo que todo isto... dixenme, Iván, garda toda a opinión e xa no parola, se queres dicir algo, pois digo, pero cala a boca un pouco. Continúa. Podía ter feito, verdad? Podía ter feito, pero bueno. Como podemos resumir isto? Esta gran peza do audiovisual. Bueno, pódese resumir que Gadis, unha vez máis, un ano máis, e sobre todo neste ano, porque podían ter aproveitado a facer algo emotivo que sería ir ao fácil. Sí, obviamente, sí, como están facendo moitas corporacións, pero podían ter feito algo de xeito. Tiñen unha boa oportunidade para coller a todos os que hateamos, pero hateamos con razón as merdas que fan todos os anos para decir, bueno, mira, vale, podía ser peor. Este pasámoscho. Pero non era. Hai un creativo na produtora na que encargan todos os spots ou calquera en Gadis que di, a ver, vamos a ver, a que gallego no le gusta el pulpo, la choiva e andar en cabalo? E andar en cabalo, claro. Andar en cabalo, que a min flipame eso. Xa empezaron o ano pasado con eso e colleron este ano e... Que pasa? Eu, bueno, son objetivo, non son bastante objetivo e saquei algún punto bo. Dalle. E te lo digo. Eu son deso tamén, Eu son de intentar sacar yo bo porque eu creo que de toda da serie histórica este é o peor, pero o peor en canto a grima de todos os anuncios do Gadis. A min teme gustado algún teño visto algo bonito, sobre todo máis os primeiros. Pero é que cada vez van, joder. É que era moi sinxelo non cagala tanto. Sí. Ademais, co ano como foi, pois mira, faz algo super emotivo para o mellor unha lagrimiña, que o triste é que a lagrimiña a maioría da xente caelle igual. Sí, pero sí, bueno, sí. En fin, por sacarlle un par de puntos vos. Visualmente, os anuncios de Gadis visualmente son bonitos. Home, sí. Visualmente son super bonitos. E E aí paro a lista de cousas boas. No, é broma, no. Un detalle que me gustou moito é que os avós, a avoa, neste caso, sí que lle fala galego aos netos. Non porque, bueno, como sei ler os beizos, pois a avoa, nesta videochamada, os netos dille como estades. E notase como din como estades. Pero, por exemplo, en outros anuncios, no rapá este que daba tamén bastante cringe, que andaba puta mierda e tópicos un detrás do outro. Pois nese anuncio, os avós notase perfectamente como falaban castelán e mira, os colleron unha avoa desta vez que sí que falan galego.
E o que dicía, que podían aproveitar e facer algo pero polo menos non unha puta merda, pois cando di que é o ano dos que naceron, dos que se enamoraron, dos que casaron. O do coche a Bueno, mí parece de traca, verdad? Tira por aí, no, estes tal, dos que casaron, dos que naceron tal, tira por aí se queres. Déixate de tópicos, bueno, tira por aí se queres, podemos che salvar. E bueno, despois cando compra o seu primeiro coche, O coche patrocinado por casa, Opel. ou tal, claro, é o ano dos que consumen, efectivamente, porque estamos así, porque hai que consumir, non estábamos tan mal. Pero bueno, e agora, por ir rapidamente aos tópicos, por ir facendo tic, pasándolle o tic, feito. Como empeza un vídeo que é na honra, podemos dicir, dos que xa non están entre nós, miles e miles de falecidos, como inicias este pedazo vídeo? Pois cun rapaz, cun home, chimpando unhas cinzas ao mar, porque o mar é moi noso, só hai mar na costa galega. Efectivamente. E como, o máis triste, teñen que sonar unhas gaitas, porque estamos en Galicia. Sí, pero unhas gaitas, eso tamén pensei eu. Un aquí gaiteo... aparte de ir a cabalo, que sonen unhas gaitas super épicas, lamentable, é que 5 segundos é xa super lamentable. É que o malo destas caralladas é que abusen delas, porque a min claro que me encanta unha gaita porque claro que me gusta, pero, Jesús, é que é como se estuvera presente en cada cousa que fago, de repente fago unhos cereales en pendiente... É que é o que no, desos momentos hai moitísimos, é o que digo do creativo de Gadis, vale, ten que haber esto. E que son esas cousas? Gaitas, perfecto, hai gaitas. Sí. Morriña, ten que haber morriña, somos galegos, hai morriña. Sí. Festas e verbenas. Efectivamente. É un anuncio homenaxe a todos os falecidos. Facemos unha festiña e unha verbena, claro que sí. Efectivamente. Dalle pa diante. Non poden con nós porque temos praias e temos unhas carballeiras de puta nai. Só aquí en Galicia, é totalmente autóctono as praias e as carballeiras, as comidas. Claro que sí, home, como nos gusta comer, só comemos nós, a pulpito, que me gusta tamén o pulpito, e é que unha toma de peña comendo pulpo porque sí, é a única dieta que hai aquí, unha señora facendo unhas filloas porque sí, porque por que non? Filloas, sempre filloas. Despois, o dos ollos, que si, nos ve a cara, nos ensinamos ollos, e son uns ollos bonitos de carallo. De carallo, é verdad, si, decimos de carallo. Decimos de carallo hai que dicilo, efectivamente. Outro tic aquí. Despois estamos mandando unha mensaxe super guai, non mantemos a distancia, porque hai que manter a distancia, por razóns obvias, no, simplemente mantémola porque somos galegos e somos un poquinho toxos. Entón é por eso que... O dos toxos, efectivamente. Como? Galegos toxos? Sí somos, efectivamente, somos nós. Despois, o dos peregrinos, fíxeme moita graza tamén, porque non, o ano que ven volverán a recorrer o noso tal, como se non o estivesen facendo xa, como se por Santiago os peregrinos non fixesen o que lle saen dos potros huevos. Vale, seguimos cas cousas super interesantes. Que é vivir como un galego é ir ao Gadis, ver os rótulos todos en castelán e aparcar o cabalo no parking do Gadis. Efectivamente, eso é po creativo de Gadis, vivir como galegos. Sí soy. Eu recoñézome. A Vigo, ao campus da Auga, na Facultade de Ourense, eu vou en cabalo. Eu personalmente vou en cabalo. Quen te vira, Dios mío. Que máis... É que, de verdade, é que totalmente surrealista. O momento que pasa, pois, por calquer rúa da súa aldea ou que sexa en cabalo, están tres señoras tocando a pandeireta. Unha pandeireta. É que ese momento totalmente surrealista, pero porque sí, as señoras... E as señoras super sorrintes, como se as señoras te sorrisen cando vas por cualquier pueblo. Nos sabíamos que viñas co cabaliño, toma pa ti. E outro desos planos como comendo pulpo, como a señora facendo filloas, sí. Unha familia bailando unha moiñeira no salón, claro que sí, porque eu todas as noites, ás 9 da noite, despois de cenar, collo que a miña familia veña tiqui, porque somos gallegos e sí, bailamos moiñeira. Efectivamente, todos, absolutamente. Bueno, xa por acabar, porque é que se encendo, a verdad que non me calo con esta puta merda, moi lamentable. Entre paréntesis, sei de sobra que son grafismos, que é de edición, pero por mandarlle merda a Jácome,
non sei como permitiu que cubrisen a ponte romana como é que foise é un chiste, Iván, vale, non te asustes, é un chiste. No. Pero como é o lema, non nos que non Non poderás con non nós. podrás con nós, vale, pois que collisen unha lona tan grande que cubrisen a ponte romana, eu non sei Jácome como permitiu eso, verdad? Chistaco. Insisto, é un chiste. Sí, é un chiste bastante bo. É que máis, é que non sei... A min como acabar, dámeme pois, rabia o tema das locucións por riba das máscaras da xente que vai en cabalo. Tu non sei se se conta da rabia que dá eso, porque a xente vai ca máscara. Vou facer unha demostración aquí, in situ. A xente vai ca máscara, claro, e tú encima do cabalo realmente non tuveron a idea de que podían decirlle a frase que lle tocaba e facer un pun cun gesto como acompañando. No, eles o único que fixeron foi facer así. Como a cenar, e xa despois puxeron a locución encima. Non poderás, é que non poderás connosco, é que non hai moi ben o galego, somos galegos un pouquiño toxos. Sí, Foi sí todo somos, así. Que me faltaba o último tic. O que? O malo será que Malo meten será, a efectivamente. calzador, porque malo será, sí, é que Malo jódeme será. moitísimo, porque é unha expresión que eu utilizo demasiado e sempre que utilizo malo será, pois recórreme un... Dios, non debería estar dicindo esta mierda, pero bueno, en fin, e para acabar, pois como non se esconden, porque saben, esta peña ten que saber o jeito do que lle cae. Eu creo que sí, o mal que están facendo as cousas, pero que dalles igual. E que pasa? Como son internationals, porque isto é para que rulen e ai, que estou en Suiza, é verdad, son gallego, ali chove e comen pulpo e bailamos muiñeira, pois aí ao final xa che poñen en todos os idiomas habidos e por haber, poñencho en Swahili para que ti compartas, se estás en Etiopía, que entendan que é un anuncio super bonito e emotivo, pero Dios, xa está, mira, Xa está. ímolo deixar aquí, porque Eu creo, 2 puntos, puta merda. eu creo que isto poderíase facer ben. Eu creo que este anuncio poderíase facer de puta nai. Eu resumo, tiñan a oportunidade de facer algo de xeito, inda que fose moi populista, de lágrima fácil, mira, vale, pero vai tirando os topicazos xa a puta basura, que son horas, home. É que Non sei. collen a publicistas pijeras de Vigo, da Coruña, que hai xente boa en Vigo na Coruña tamén, non estamos facendo de tal, pero collen a gaguea que non habló gallego en su vida e dice, hostia, carallo, e mal será morriña, e mete esas cositas en un anuncio e dice, coge a alguén que hable gallego e lo pones a hacer la locución, e bueno, pues así vai a cosa, tela. Eu creo que funciona un pouco así. Pois sí. Bueno, Martín, probamos co franquismo galego, que non é outra imos cousa que a gran sección na que impoñemos o galego. Eu non teño unha recomendación, vou improvisar a ver que me sale, pero Martín seguro que ten e que me pode cubrir. Veña, vamos alá cando te queiras. Moi ben. Bueno, pois eu, Dalle aí. como Gadis, porque son un puto hipócrita, Ajá. como Gadis vou tirar de populismo e vou barrer para casa. Se parece ben, parece ben que barra para A casa. min sempre, o que Pois- fagas, pareceme ben. Pois hoxe trae unha canle de Twitch, unha canle noviña, bastante recente, que comezou a moverse hai pouco. E de quen estamos falando? De quen? Pois do noso amigo Adrián. Efectivamente, estamos falando do noso amigo Adrián. Se nos imos ao seu Twitter, tedelo en Reisbas Live, live ao vivo, mas diferente en live. Ao vivo. Reisbas Live en Twitter, que o podedes seguir, porque aí é onde veredes cando comeza os directos ou cal é o menú dese directo, e é un rapá que che fai de todo. É un rapaz polifacético. É polifacético, que ten conversas, que ten videoreaccións, que agora tamén vai comezar a xoar, así que, pois, podedelo seguir en Twitch, Reisbas, Sí, en xeral... só Reisbas, e en Twitter, Reisbas Live. Xeral, aparte de él, Sí. que efectivamente é o noso amigo, recomendámoslo,
Que era seguramente o que iba a dicir agora. A ver, di. O de Twitch en galego, non? Twitch O de Twitch en galego, @galego Twitch, e aí tedes pois unha pequena rede, oye, que cada vez vai sendo máis grande, no que vos podedes informar de streamers que fan e suben á plataforma de Twitch pois o seu contido en galego. Por lo de agora son todo pirolos, pero bueno, de momento animamos ás mulleres a streamear e a que se fagan o seu oco tamén, efectivamente. Hai que equiparar. Correctísimo. E iso, que a verdad que boa iniciativa, tamén a de Among Us en galego e todas estas redes que se están creando para promovelo. Todo que sexa crear contido audiovisual ou na forma que sexa en galego que non sexa o de Gadis, sempre é ben recibido. Moi ben. Pois ala, entón, marchamos. Non te apetece recomendar? É Non pasa nada, que realmente non teño nin idea hoxe. Hoxe non sei. Pois non pasa nada. A mí non me parece mal. Vais dentro de unha semana vai estar os abordar Margaridas en Netflix. Por exemplo, non sei. Seguida máis streamers que a min gústame porque outro día ainda se fixe un directo de moita xente xogando a Among Us, entre o Brais do Val, o Cañotas, a Fátima Pego, como se chama, de Malicia Noticias, non me acordo ahora o nome. Bueno. E, joder, tuveron unhas cifras moi boas, e eu creo que está ben que vayan crecendo os streamers en galego, non só eles por ser famosos, dentro que cabe, por ser coñecidos, sino tamén os streamers que naceron de ser streamers. O Enxebre Gamer, o Miguel Feijo, non me sei os nomes, porque os nomes son como son un acrónimo, sempre me sei así por enriba, pero non me sei exactamente cal é. Sí, pero que busquen, Mundo que Twitch. se buscan encontran. Mundo Twitch. Twitch en galego. Aí comeza a ver chicha e está interesante o asunto. Pois ben, Martín, 41 minutos con 20, queres dicir algo? Queres engadir algún tipo de 41 aclaración? minutos? Sí. Pois mira, se non recomendas ti, podo dicir que, porque me fai gracia, onte fun, bueno, non vou dicir nome porque non nos pagan, unhas grandes superficies a facer a compra semanal coa miña señora nai. E ti dirás, isto é por encher. E eu, pois sí, é por encher, a verdade, Bueno, estes pero minutiños que faltan. E, bueno, quen coñeza Ourense, a rotonda do Macauto, a rotondiña do Macauto, Sí, pois sí, ali, últimamente, dende que pecharon perimetralmente Ourense, bueno, pois póñense moito aí. E xa os tiña topado algún día, pero nunca me pararon, e onte paranme, pois había un pequeno dispositivo ali de Policía Nacional e Garda Civil, pois había unha recua ali de Gardas Civis, pois facéndome o pase, e eu digo, a ver, me parademe, joder, nunca me parades, agora que non tedes a ninguén, non me ides parar tampouco. E todos pasen, e eu, bueno, pois nada, marcharei. E o último faime, Ei, meu. menos mal, home, eu quería un pouco de salseo. E párome e dime, tío, eu pensei, Mande. é que sempre se me dá por pensar de facer o gestiño así, pero bueno, igual me saca do coche a hostia. Entón, bueno, buenos días, de onde vienen e a onde se dirigen? Eu, pois veño aí do barrio da Cuña, hasta lle señalo, como teño 5 anos, veño aí do barrio da Cuña e vou comprar o Carrefour. E eu teño a hipótese, porque o tipo dixo, vale, moi ben, poden continuar. Que eu fun a cama feliz pensando que o tipo deixoume marchar, continuar sen facer ningún tipo de observación. Porque coñecía ambas localizacións, non? Non, porque o tío saiu da Academia de Valladolid ou de Granada hai unha semana e mandaron pa aquí e o tío como non me entendeu nin papa do que lle dixen en galego dixo, sí, poden que si continúen, por favor, non le entendeu unha mierda. Así que nada, pues mira. Non é Sergio Pascual, non? Unha anécdota de merda. Xa que non recomendas por encher minutitos, que todos son billetes. Dicía eu que non, veu de Valladolid, pero non é Sergio Pascual, non? Non lle coñezo a cara, pero espero que non. Digo por do de aprender galego, home, que non me entende. Sí, home, sí, pero digo, se chega a ser el, porque non lle coñezo a cara, se non baixábame do coche, dáballe un abrazo. Dame igual a distancia social. Pero bueno, aí queda. Ahora sí que nos vamos. Ahora é bom momento de marchar. Bueno. Martín, moitas gracias por outro fantástico grazas capítulo. A ti, por favor, grazas a ti, apertas e bicos a todos, e vémonos no vindeiro capítulo de Parola. Imos alá.